Prepara un portaobxetos limpo. Coloca unha pinga de auga na zona central do portaobxetos. Colle un palillo ou bastoncillo e roza suavemente o interior da meixela. Deposita o recollido sobre a gota do portaobxetos con lixeiros toqueciños. Coloca unha pinga de azul de metileno sobre a pinga da auga. Deixa actuar 1 ou 2 minutos. Coloca un cubreobxetos. Introduza a preparación nun papel de filtro dobrado. Preme lixeiramente para eliminar o exceso de líquido.